Boas tardes. Reiniciamos os traballos nesta populosa sesión dedicada á cultura e autonomía. En esta tarde estaba e está previsto que interveñan as dúas persoas que me acompañan na mesa, por unha parte Rosario Sarmiento, por outra parte Marcos Lorenzo, do que logo algo direi cando lles ceda a palabra. E antes, dado que non recusou vir ou non puido vir, Pablo González de Mariñas, direi algunhas palabras sobre o que non o que ele iba a dicir, porque non estou autorizado para eso, pero sí ao fío do que se comentou pola mañá respecto do Consello da Cultura Galega, do seu propio nome, da súa xestación. Todo isto, pois, creo que hai algúns problemas que conviña que teñen que ver co que aquí estamos tratando, é dicir, a relación das institucións da cultura e a autonomía, especialmente no seu punto inicial, que conveniría decir, non? Respecto do tema máis concreto, despois falarei algo máis da que é a parte máis amplia, do que é a relación da cultura coa autonomía. Respecto do tema máis concreto, temos que empezar polo artigo 32 do Estatuto de Autonomía, o aprobado primeiro nas Cortes, pero non executado, logo despois do Estatuto de Aldraxe, revisado e aprobado definitivamente nas Cortes e despois sancionado polo Rei, xa no ano 81, que foi o Estatuto que actualmente está en vigor. Nese Estatuto, no artigo 32, dícese que se crea un Consello da Cultura Galega e un Fondo Cultural Galego. Implícitamente, non sei se dice exactamente, que serán desenvolvidos polo Parlamento segundo o que el mellor entender e facer. Como é sabido, o Consello foi desenvolvido inmediatamente no ano 83 a través dunha lei. O Fondo Cultural Galego nunca foi desenvolvido. Direi algo despois respecto do Fondo, pero si o Consello, podemos dicir, sobre todo despois da intervención da mañá, non de Vázquez Portomeño, sino de Luís Obrado, que hai certas dúbidas sobre como apareceu no Estatuto, por que ten este nome e para qué. Entón, como apareceu no Estatuto? Pois, moi fácil. Apareceu porque os ponentes o colocaron, non? Agora, había antes outro Estatuto, que se supone que era moito máis próximo á cultura galega, que era o Estatuto dos 16, feito naturalmente por unha comisión composta por 16 membros, onde estaban todos os partidos parlamentarios e algúns non parlamentarios, que fixo un estatuto que é coñecido así como Estatuto dos 16. Os técnicos dicen que era bastante difícil levar á práctica, pero aí non vou entrar porque non carezo da formación técnico-xurídica para isto. O que si podo dicir é que en materia de cultura non se ocupaba de ningún tipo de institución que debese regular, amparar ou representar a cultura galega. Iso que os membros desta comisión do Estatuto dos 16 estaban francamente moi interesados por saber, por vincular o que fose a cultura da Galicia europea á cultura da Galicia americana, porque había unha sensación de que debía ser recoñecida o papel de América, das colectividades de migrantes, no diseño institucional da cultura aquí en Galicia. Como digo, no Estatuto dos 16 non é mencionado, o propio Luís Obrado na mañá afirmou de forma tallante, mas aparece nas posteriores redaccións do Estatuto que finalmente chega á Comisión Constitucional do Congreso en 1979. Quen o coloca, eu non podo dicir, pero podo usar palabras externas que dixeron que eran eles os responsables. Neste caso, Meilán Gil. Meilán Gil dixo nesta mesma sala, arriba, que el promovera a inclusión dunha institución chamada Consello da Cultura Galega no Estatuto de Autonomía de Galicia. Feito así, non só foi naquela que chamou Luís Obrado Comisión dos 9, é dicir, aquela comisión non convocada polo presidente da Autonomía, sino que saía da Asamblea de Parlamentarios, que se ocupou de refacer, ou facer de novo, diría máis ben, facer de novo un texto estatutario que foi o que, con algunhas mutacións, foi despois aprobado
como o Estatuto actual de Galicia. Non? Entón, o nome ten o seu aquel, porque o nome non é o mesmo que se fixeron con casi todas as outras competencias que poderan ser atribuídas á autonomía, onde se colocaba normalmente a palabra Consello Galego de Economía, de Relacións Laborais, de que sexa. Aquí é Consello da Cultura Galega, non Consello Galego de Cultura. Nome que ten, creo que foi acertado colocar este nome, Consello da Cultura Galega, que non é o mesmo que Consello Galego de Cultura, ni moito menos, e que, non sei se por casualidade, ou porque o creían efectivamente, os promotores desta idea naquela comisión de redacción do Estatuto así o incluíron. Feita esta advertencia sobre o nome, creo que queda sobre todo tratar de saber por qué. Por que o inclúen? Por que o inclúen? Bueno, pode haber razóns que non están escritas en ningún gures, ou pode haber razóns que alegan algúns dos promotores, por exemplo, Milán Gil, pero eu creo que hai tamén algunha razón de carácter político no sentido de xogo político, que aconsellaban ao mellor facer isto. Non? A idea é que naquela altura estaba tendo moito protagonismo o que se chamou o galeguismo histórico ou a xente da cultura, eran ouvidos, consultados por todos os partidos políticos, non sei se tanto a Alianza Popular, pero desde logo consta que a UCD, o PSOE e incluso algúns partidos á esquerda ou esquerda galega, pero máis ben, sobre todo, Unión UCD, Unión de Centro Democrático, e Partido Socialista, tiñan bastante predilección por consultarse con esta xente, fose Del Riego, fose Piñeiro, fose García Sabel, etc. Tamén hai que ver que algún deles formaba parte da Asamblea de Parlamentarios das primeiras Cortes, non das segundas, xa das primeiras Cortes. Bueno, era senador García Sabel, de senador real, e participou nas primeiras reunións da Asamblea de Parlamentarios de Galicia xa no ano 77. Agora ben, que pasou aquí? Eu non sei, non quería facer xuicios de intención, non? Pero hai algúns datos que indican que había dentro da UCD non só sensibilidades distintas, sino posicións distintas respecto de como tratar este asunto. Un dos primeiros políticos que decide, antes das eleccións do 77, dirixirse a un número respetable de membros da cultura de Galicia sobre o futuro de Galicia como unha realidade política posible, foi Pío Cabanillas. Pío Cabanillas, en marzo do ano 77, diríxese a García Sabel, a Sebastián Martínez Risco, a Ramón Piñeiro, a Paz Andrade, a Del Riego, non sei se alguén máis, dicindo, bueno, temos que ter algún proxecto común entre todos para ter conta desto que se nos ven encima e que vai ser unha solución, non se sabía ainda como iba a ser o réxime político, era unha monarquía parlamentaria, xa estaba admitido naquela altura, estaban xa a punto de convocarse as eleccións. Xa houbera uns pactos moi importantes da esquerda co goberno, que son a Comisión dos Nove, esa sí que é a Comisión dos Nove, e non esta. A Comisión dos Nove formada por membros do Partido Socialista, do PNV, da UCD, naturalmente, do Partido Comunista, do Partido Socialista Popular, é dicir, Tierno Galván, e logo do Partido Nacionalista Vasco, dos demócratas cristianos, ainda que nese punto incluíase a Antón Canellas, que era catalán, que podía xogar un pouco sendo catalán e sendo demócrata cristiano, e logo o propio Jordi Pujol. No caso de Galicia, como é sabido, desa comisión formou parte Paz Andrade. Pero formou parte non porque o propuxese un partido galego, senón porque o propuxo, de algún modo, de unha forma indirecta, a Xunta Democrática de Galicia, daquel formara parte no ano 75, na súa fundación despois da Xunta Democrática de España, formada en París. O feito é que parece que houve algunhas consultas epistolares entre distintos bultos ou persoas importantes da cultura galega, nas que, máis ou menos, en fin, dan por ben feito que
que Paz Andrade forme parte desa comisión. Hasta un membro naquela altura, que xa non tiña posicións moi conservadoras, ni moito menos, sino máis ben radicais, como Méndez Ferrín, dixo nunha carta que, bueno, menos mal que vai Valentín. Como dicindo, bueno, estamos salvados, en certo modo, con esta solución. Bueno, esta situación é o que vai cambiando despois isto foi diciembre do 76, febreiro, marzo do 77. A partir de aí xa se albisca, bueno, produce a radicalización do Partido Comunista, e se albisca unha solución xa bastante pactada dunhas eleccións democráticas non constituíntes. Nós chamámoslle constituíntes, pero non eran constituíntes. Palabras que significan algo. Foron aparentemente constituíntes, pero non se convocaron como constituíntes. E as eleccións xa prevendo que iba a ser así, é cando Cabanillas se cartea, se pon en contacto con estas persoas da cultura galega para que formen, como digamos que un bloque con el, supoño, para lograr o máximo posible políticamente para Galicia. Que sucede nese punto? É que a evolución da preautonomía galega vai caendo do lado dunha figura como foi Antonio Rosón, que estaba do lado, podemos decir, de Piñeiro. E, por tanto, tamén bastante próxima a Cabanillas. E próximo a este sector da UCD que estaba enfrentado co sector que representaban Meilán e outra xente. De modo que a razón de por que o Consello da Cultura aparece, pero non ten que ver que sea unha solución a este problema, é porque os redactores, creo que Meilán e González Mariñas, o introduciron no borrador de estatuto, que non estaba nos textos dos 16, como antes Luís recordou, e eu puiden comprobar lendo os textos. De modo que o nome foi acertado. A colocación no estatuto foi quizá un xogo podemos decir, un axuste de contas, xa que estos tan galeguistas que só pensan en estar con Pío Cabanillas vamos a explicarlles que son as cousas e, por tanto, dámoslle unha cobertura institucional á cultura por outra vía, cun Consello da Cultura Galega, que os estatutos 16 nin pensaran niso, nin ningún dos que propuxeran aquelo. Entón, ten un punto este Consello da Cultura que, sobre todo, o grupo de Meilán, Mariñas, etc., insistía moito nel, e era que a cultura non só a cultura que se facía aquí, senón a cultura que se facía fora. E segundo, que a Academia Galega non representaba esa cultura, que estaba presidida por un, digamos, adversario político, que era García Sabel, que estaba con o grupo de Cabanillas. E, por tanto, verde con asas, un cesto. Logo, supoño que non sei se por orientación ou influencia de Meilán ou de Pablo González de Mariñas, introduceuse tamén esta idea do Fondo Cultural Galego. Xa falei antes un pouco diso, por tanto, aí o deixo. Creo que o Fondo Cultural Galego era unha boa idea, pero un pouco británica, porque no fondo sería resolver o problema da cultura a través dunha especie de consorcio no que os fondos públicos e os fondos privados puidesen converxer e xestionar dun modo autónomo, sin dependencia dos gobernos, nin das institucións financiadoras, a cultura. Era un desexo extraordinario, pero quizá inviable. Eso explica, eu creo que a pesar de todos os esforzos que despois fixo González Mariñas, propoñendo desenvolver o Fondo Cultural Galego, que además foi a petición non sei se a petición ou por acordo, que estaba nunha comisión do Consello, nunha chamada ponencia do dereito do Consello naquela altura, que se chamaban ponencias, non seccións, fixo un informe que debe estar por aí, aquí nos arquivos do Consello, abogando pola recuperación deste proxecto e o desenvolvemento legislativo do Fondo Cultural Galego. Ahora, hai que decir que
desenvolver legislativamente o Fondo Cultural Galego tiña moitas máis consecuencias do que o Consello da Cultura Galega, porque o Consello da Cultura Galega, ao fin de contas, é unha institución que pode ser A, B ou C. Pode ser moi grande, moi pequena, pero o Fondo Cultural Galego ten que estar previsto como se financia, porque senón non ten ningún sentido. E para saber como se financia, pois tiña que haber un acordo bastante explícito sobre iso. Isto polo que respecta ao Fondo Cultural Galego e ao nome. Logo está, ao final, como aparece o Consello xa unha vez posto no Estatuto. Isto xa, conteino nun artigo, xa casi vou repetir só algunhas cousas, que en suma podría ser o seguinte, que a autonomía, unha vez constituído o Parlamento, nomeado o primeiro goberno, e nomeado unha persona como Filgueira Valverde responsable de asuntos culturais, se tomou moi en serio a idea de institucionalizar a cultura a través do desenvolvemento do Consello de Cultura Galega. E deixou á marxe o Fondo Cultural Galego. Non estou culpando a ninguén, só estou dicindo, describindo, é dicir, que se desenvolveu a lei do Consello da Cultura Galega. Como? Primeiro, o propio Filgueira, nada máis desembarcar no goberno, constituiu unha comisión chamada Comisión Asesora da Cultura Galega, na que estaban moita xente, uns 15, me parece, non sei, 20 personas, poñamos por caso, que, no fondo, xa está prediseñado o que sería despois o Consello. O que está sendo, mesmo na actualidade. Non está sendo agora. Pero quero dicir que nesa comisión asesora había personas que viñan da política activa, había incluso parlamentarios, personas que viñan da universidade, personas que estaban das institucións culturais existentes, poñamos academia, poñamos universidade, tamén poñamos fundacións Penzol ou Galaxia, e persoas algunha que viña do exilio. Entón, aí xa o que estuvera no exilio, ou que eran de grupos extraparlamentarios, non? Ou de partidos extraparlamentarios en Galicia, quero dicir. A suma de todo eso deu lugar a unha lei, que é a lei pola que se rixe o Consello, que estableceu algúns obxectivos para o Consello, que non vou entrar neles, e, sobre todo, estableceu a súa composición, que foi un dos cabalos de batalla, parlamentariamente falando, deste asunto. E esa composición logo estaba predeterminada un pouco por como era a comisión asesora, pero tuvo algunhas diferencias e foi tamén modificada no debate parlamentario. É dicir, que donde se poñía que iba a estar a Fundación Penzol, poñamos por caso, ou o Museo do Pobo Galego, expressis verbis, acabou dicíndose que tiña que haber dúas fundacións de interés galego. Despois foron elixidas, están sendo aínda membros do Consello, aquelas que estaban na mente de Filgueira, ou dos que asesoraba, que eran a Fundación Penzol e a Fundación Barrié. Hoxe, poderían ser esas? Pois non sabemos. Se hoxe hai que fazer unha lei, farían, ao mellor, probablemente outras institucións. Pero o feito é que sí. Museo do Pobo Galego, o mesmo. O secretario da comisión asesora era o arquitecto Baltar, Rafael Baltar. E Rafael Baltar era tamén o secretario do patronato do Museo do Pobo Galego. Tiña coherencia incluir o Museo do Pobo Galego como institución. Hai que ter en conta que había un presentismo excesivo, porque nestas propostas, un tercio das propostas eran de institucións que acababan de nacer. Está a Real Academia Galega de Ciencias, que tiña un ano. O Museo do Pobo Galego, que tiña 2 anos. E algunhas máis que non me lembro así de memoria. Pero quero dicir que por exemplo, está o Seminario de Estudos Galegos, o novo Seminario de Estudos Galegos, e está o Instituto Padre Sarmiento, e está o ILGA. Por qué? Porque tiña naquela un protagonismo podemos decir que no diseño do uso e normalización da lingua galega, que hoxe xa comparte con moitas outras institucións, pero naquela tiña un privilexio. Aquí temos a presidenta naquela altura estaba facendo o Atlas, non? Ou xa acabárades. Coas normas. Quero dicir que nesa comisión asesora é que na proposta de Filgueira íbanse colando este tipo de
de institucións que algunhas eran antigas, por exemplo, a Academia de Belas Artes, que foi... Perdón, a Academia de Belas Artes entrou despois. Entrou despois por unha presión quen podía presionar. Non estaba, era máis antiga. En cambio estaba a Academia de Ciencias. En fin, estos son pequenos detalles que non vai moito alá. En suma, que isto foi ao Parlamento e ali foi discutido bastante ásperamente. E bastante ásperamente nun contexto, ademais, que tamén hai que explicar no que se estaba. Primeiro, acabábase de expulsar, o Parlamento acababa de expulsar aos 3 diputados do Bloque Nacional Popular Galego. Non era BNG ou BNG actual, senón que era do Nacional Popular Galego. Por as razóns que fosen, que eu creo que foron erradas, pero, en fin, isto é outra cousa, o Parlamento acordou non aceptar o xuramento en nome da súa conciencia ou de Castelao ou de quen sexa, senón que había que xurar pola Constitución. E o Parlamento acordou que non. E isto provocou, creo que un mal ambiente no Parlamento. Estes 3 diputados non participaron no debate da lei do Consello da Cultura Galega, pero participaron indirectamente a través dunha campaña bastante forte contra a aprobación e, sobre todo, a composición do Consello da Cultura Galega. Están as hemerotecas e é fácil ou non tan fácil buscar que era o que se dicía e que era o que non se dicía, máis ou menos. A Filgueira e os membros da comisión se dicía todo menos bonito. E logo, parlamentariamente, pois, houbo, sí, algúns cambios. Quizá os 2 parlamentarios que máis insistencia e máis innovacións trataron de colocar, e algunhas conseguiron, foi, por unha parte, Camilo Nogueira, de Esquerda Galega, único diputado, por outra parte, Geluco Guerreiro, do Partido Comunista de Galicia, único diputado, que foron os 2 que votaron en contra do Parlamento naquela altura. O resto, AP, UCD, PSOE, votaron a favor. De modo que con isto xa me encamiño para a fase final, porque senón xa falo máis que Mariñas, me parece. A fase final é que qual é a reflexión que temos que facer, qual é a paternidade do Consello da Cultura. A paternidade, digamos, política e a paternidade tamén operativa. Non? A paternidade política, pois, que é do Parlamento e a dos 3 partidos que votaron a favor. Por tanto, AP, UCD, PSOE. Se iso levamos a persoas concretas, temos que poñer en primeiro lugar a Filgueira Valverde como conselleiro de Asuntos Culturais da Xunta de Galicia de Fernández Albor, que, digamos que lle deu un perfil que tiña algún parecido co seu primeira institución que el fundara, ou contribuía a fundar, que fora o Consello da Cultura, ou o Seminario de Estudos Galegos. Unha bella obsesión de Filgueira era, de algún modo, conectar os Seminarios de Estudos Galegos co que estaba tratando de facer. Non era o mismo, naturalmente, non era o proceso, non houve romaxes ao Ortoño, nin cousas parecidas, pero tiña algún parecido. De modo que, en parte, en fin, a paternidade xurídico-política en técnica xurídica foi da UCD e da UCD de Coruña, non da UCD de Pontevedra, se da UCD que tiña máis relacións, que estaba en contra de Pío Capanillas, de Suárez Núñez, de Rosón, e toda esta xente, da outra UCD, que había, que existía, e que era moi forte. Por tanto, quen o colocou aí foi esa UCD, penso eu. E din eles, e eu dou por bon o que eles dixeron. Dixeron aquí, noutra sesión, o propio Meilán, e está escrito, e creo que publicado, se non podes ver. De modo que unha paternidade da UCD. Logo, unha paternidade da Alianza Popular, clarísima, a través de Filgueira, e do goberno de Alianza Popular. En esa comisión está a xente que despois estaba, por exemplo, Ramón Castromil, ou estaba Adolfo de Abel Vilela, na comisión asesora a Filgueira respecto de como compoñer un Consello da Cultura. Por tanto, a Alianza Popular apostou claramente por o Consello da Cultura. Digamos, temos UCD e AP. E logo, finalmente, non o explicou hoxe Víctor, pero podía, non sei se tan siquiera quería explicarlo. Finalmente, despois de bastantes cabildeos, foi elexido
presidente do Consello un diputado, o sea, un membro activo do Parlamento de Galicia, nas filas, independente nas filas do Partido Socialista Obreiro Español, o Partido Socialista de Galicia, PSOE, PSDG, como se chamaba daquela, non me acordo, creo que así, que se chamaba Ramón Piñeiro. E Ramón Piñeiro, por qué? Pois porque representaba unha vinculación coa legitimidade, digamos, da resistencia galeguista. Non porque fose nacionalista, que non era. E tampouco estaban xa, naquela altura, non estaban no Parlamento Galego, senón porque representaba, de algún modo, a legitimidade histórica para encabezar unha institución que nacía con unha vocación distinta ás academias. De feito, sobrepoñíase ás academias. É dicir, que as academias eran parte e son parte do Consello. Por tanto, teóricamente, as academias simbólicamente están por debaixo do Consello. Non de todo, porque tamén están as universidades, ou están as fundacións. É difícil decir, hoxe, comparar unha institución como esta con unha universidade. Non hai comparación. Porque a universidade está nun ámbito totalmente distinto. Pero, en fin, poñamos que respecto das academias, e academias que tiñan competencias sobre aspectos da cultura, se foran xurídicas, foran científicas, foran lingüísticas, aí que están presentes. E as que non están, non se sabe por que non. Por que non está a Real Academia de Medicina e Cirurxía, que tamén é antiquísima? Non está. Nunca estuvo, nunca se falou dela. Por tanto, foi presentista a cousa. Pero, en fin, insisto, a paternidade política, basicamente, depois da AP, de UCD, por este orden de UCD, AP, PSOE. Logo, foi o que foi. A institución, aí non me meto. A parte máis simbólica do Consello, en cambio, pois non ten tanto que ver con este impulso político, sino ten que ver pois coa memoria da resistencia interior e, en parte, tamén coa memoria dos exiliados. Ainda que os exiliados non chegaron a estar aquí, porque o exiliado máis proclive podía ser, por exemplo, Luis Seoane, pero morreu antes, Rafael Dieste morreu antes, o sea, morreu antes de que se constituíse o Consello. Pero, a fin de contas, o Consello, cando se ordena dicindo ten que ter 15 institucións, daquela eran 14, me parece, e 10 personalidades, estáse dicindo queremos ser representativos do que é o tecido institucional da cultura galega e recoñecer o papel dos expertos, dos que, pola súa propia persona, poden dicir o que está ben ou o que non está ben en cultura, en materia cultural. Daquela ainda se podía pensar esas cousas. Hoxe sería inviable pensar así. Hoxe non hai expertos nin peritos. Só os xuíces son un pouco expertos. E poden non ser discutidas as súas decisións. Pero que é unha obra de arte, que é unha novela, que é unha pedra que se encontra nun monte, pois, en fin, pode haber opinións para todos os gustos. E incluso algunhas xustas e outras non tanto. Pero, en fin, isto non ten nada que ver co que aquí estamos. De modo que, en definitiva, si temos que volver ao deseño estatutario das institucións culturais, que creo que Pablo González Mariñas, cando propuxo este título, estaba pensando no Consello da Cultura Galega, no Fondo Cultural Galego, eu permitime, porque quizá Pablo non diría isto, falar do Consello. Sobre o fondo, pois, incluso, se alguén ten moito interés, eu creo que aquí no Consello se pode consultar o informe que fixo naquela altura, pero claro, o problema non é que este aquí. O problema é se ese fora adoptado como texto para unha proposta de lei no Parlamento de Galicia e fora debatido, ainda que non fose aprobado. Pero non teño noticia de que chegase a esa situación, sino que foi solamente fruto dun informe técnico, ben feito, creo, polo que recordo cando eu lin, do equipo de Pablo González Mariñas. E aquí, claro, isto non son todas as institucións, porque a autonomía trouxo unha miríada de institucións novas, institucións públicas e privadas. Poden ser museos, poden ser editoriais, poden ser tamén consorcios, podo que sexa. Todo isto foi posible gracias á autonomía. Porque, con isto acabo, as autonomías chamadas históricas
e Galicia formou parte dunha forma un pouco sesgada ou por unha vía indirecta, pero formou, tiñan sobre todo forzas políticas propias, que eran capaces de facer presente a súa propia posición constitucional e foron capaces de expresar a súa posición no propio debate da Comisión Constitucional. É dicir, na Comisión Redactora da Constitución Española, onde había algunhas voces, por exemplo, Soletura ou, por exemplo, Miquel Roca, sobre todo, que tiña un pouco a encomenda tamén do PNV, por expresar no seo desa Comisión Constitucional as aspiracións, neste caso, de Convergencia Democrática de Cataluña e do Partido Nacionalista Vasco. Con diferencias, porque houve estrategias un pouco distintas. Por exemplo, o Partido Nacionalista Vasco defendeu desde o principio manter o sistema de cupo e a relación foral que tiña desde 1876 e incluso desde 1839. A parte de Navarra, que Navarra resolveu pola vía propia que era intocable. Era e é, ainda que goberne a extrema dereita en España, nalgún día, salvo ou moito me equivoco. En cambio, o País Vasco pode ser mutable. En todo caso, isto está nunha disposición transitoria da Constitución. En cambio, o caso catalán, polo que se sabe, foi debatido por parte no seo do propio nacionalismo catalán, especialmente na Convergencia Democrática de Cataluña, e un dos seus máis ilustres membros, que creo que tiña avanzado bastante o proxecto, que era Ramón Trías Fargas, finalmente non presentou a demanda na Comisión Constitucional. O sea, non abogou porque isto se debatise, e porque isto fose motivo de fricción na Comisión Constitucional. As razóns non as sei e os resultados, tampouco podemos dicir que o proceso sexa culpa deso. Pero isto foi o que aconteceu en 1977-78. De modo que, sí, a posición de Galicia aí non tuvo unha voz explícitamente máis que a de Paz Andrade. Como dixo moi gráficamente Jordi Pujol, Paz Andrade representa la silla de Galicia. O sea, a cadeira de Galicia. Quen se sentou aí representaba a Galicia. Dice nas súas memorias, Pujol, de a Paz Andrade. Pero non estaba en ningún partido. Porque Pujol representaba a Convergencia Democrática. Felipe representaba o PSOE. Tierno representaba o PSP. E a UCD estaba no goberno. E estaban os demócratas cristianos. Estaban os monárquicos, con Satrústegui. E estaba o PNV, naturalmente, con Julio de Jáuregui. Entón, que é o que tiña Galicia? Pois tiña un humus cultural, unha lingua que fora guardada como un tesouro polo pobo galego de forma modesta e silandeira durante moitos séculos. Tiña unha comunidade, en fin, incluso un dereito foral e algunhas outras cousas. Tiña literatura propia. Non tiña partidos. Tiña partidos en Galicia, pero non partidos asimilables ao PNV ou á Convergencia Democrática. Podía ser un partido galeguista, pero non tiña forza suficiente. Ou non foi recuperado como tal. Eu aí non entro. Quero dicir que iso é fariña do outro saco, non? Pero, en cualquier caso, isto que ven a dicir que a cultura, para completar o que se dice aquí, cultura e autonomía, foi máis importante do que nos parece para a consideración específica de Galicia, incluso na Constitución, porque a Constitución ten unha disposición que diz que poden acceder por vía preferente só aquelas comunidades que no pasado teñan plebiscitado positivamente un estatuto de autonomía. Non diz a quen, pero non fai falta. É dicir, Cataluña, plebiscitado e executado. País Vasco, plebiscitado xa no 36 e executado tamén no 36 cun goberno. Galicia, plebiscitado no 36, pero non executado. Pero deixaron á marxe a palabra de ter institucións ou ter goberno. Solo plebiscitado. Que isto que deu tamén pé a Castelao para poder constituir o Consello de Galiza. E é que houbera un plebiscito afirmativo, moi amplamente afirmativo. Non entremos se iso foi con máis ou menos rigor, que iso é outra cousa. Pero o resultado está aí. E con ese resultado
Castelao puido constituir o seu Consello de Galiza. E era como era a expresión da vontade do povo galego mantida nun referéndum no 28 de xuño de 1936. E isto é importante para o que veu despois. E moitas, eu creo que, con salvo naquela altura a NPG e a UPG, que non estaban en contra de cualquier fórmula de autonomía e do estatuto de autonomía, en cambio, os outros partidos, incluída a UCD, e desde logo o PSOE, e logo o Partido Comunista de Galicia, e incluso algunhas forzas extraparlamentarias non nacionalistas, aceptaban máis ou menos a idea dun estatuto de autonomía. Explícitamente, e moi explícitamente, o Partido Comunista. O estatuto de autonomía 36. Que o que aceptaba tamén o presidente do teu partido, Ramón Martínez López, que escribeu un artigo na Voz de Galicia dicindo pero como é posible que estén en contra da autonomía, do estatuto de autonomía, se é o mellor que nos poderá pasar? Dice, literal, nun artigo do ano 79 na Voz de Galicia. Pero as cousas son así. Unha cousa é política, outra cousa é cultura, e a política creo que non tuvo cauces suficientes para estar presente no pacto constitucional. A política galega, quero dicir. Entón, quen representou a política galega? Xa non Paz Andrade, que xa quedou fora, despois daquela aventura da Comisión 29. Representou-na a UCD na Comisión Constitucional e logo representou na AP xa no desenvolvemento do Estatuto no goberno, no Parlamento Galego e no goberno galego. E dai para diante, que xa non é cousa que eu me ocupo disso. Moitas gracias perdón por haberme excedido mellor un pouco. Non sei se non tuve autorización de Mariñas para falar nestes términos, pero admitamos que se non é vero, é bene trovato. Queres fazer alguna... Bueno, xa houve debate pola mañá sobre isto, non? Quedou claro do nome? Eu quería facer alguna apreciación. Home, claro, sí. Como non vas... Naquel momento que a rivalidade entre Milán e Pío Cabanillas era inmensa. Decir, Milán decía unha cousa e Pío Cabanillas a contraria e viceversa, non? Entón, eu creo, concordo contigo que efectivamente Milán, non porque fora galeguista, evidentemente, pero tiña que desmarcarse daquela situación. Entonces, vamos a ver, hai feitos, por exemplo, dentro da preautonomía, sabemos que o primeiro conselleiro foi Marino Dónega, máis ou menos aí o grupo dos galeguistas foi o que influeu para que fora realmente, non? Ben, pero logo houve unha figura que foi Alejandrino Barreiro, que foi tamén conselleiro na preautonomía, que era do equipo de Milán, o equipo político de Milán. Quere dicirse que Milán, en aquel momento, polo que sea, o tema da cultura, si non tiña por que, claro, Alejandrino Barreiro era un home, digamos, o mesmo que Pablo González Mariñas, naquel momento, me acordo do Estatuto de 16, que en algúns casos Pablo falaba, non de Milán, pero se veía claramente, digamos, as súas conexións, non? Pero claro, a Pablo Mariñas, por exemplo, pois en o Estatuto dos 9 non estivo, por exemplo, cando foi a negociación dos pactos do Estado tampouco estuvo presente, é dicir, que estuvo, a mí me sorprendeu tamén, por que naquel primeiro momento, no Estatuto das 16 sí, e por que logo a continuación, porque está claro que Milán tiña moita forza, e se el quixera, mesmo que entraran outras persoas, polas razóns que sea, non estuvo ni no grupo dos 9, que representaba a Asamblea de Parlamentarios, nin tampouco estuvo, digamos, no Estatuto das 16, nin, por suposto, tampouco na Comisión Constitucional. O sea, que el tamén se perdeu o que dixen esta mañá. Non é o mismo estar dentro e seguir o fío da Estado que estar tal. Que Milán lle interesaba e se preocupaba moito, porque eu acordo incluso unha reunión sendo conselleiro Alexandrino Barreiro, que foi invitado naquele momento a Police, non sei se isto era Charo, penso que naquela reunión, onde se debateu o tema, digamos, das oposicións ao profesorado de lingua e literatura galega en secundaria, non? Me acordo que estuvo don Ricardo Carballo Calero, unha das persoas, estuvo tamén Filgueira, pero o que realmente coordinou e propiciou esa xuntanza, etc., fora Alejandrino. Que se fixera ali nas dependencias que tiñan provisionales na Rúa da República de Salvador. Quere dicirse que, bueno, por suposto,
a discusión que houve en aquel momento entre Filgueira e don Ricardo, me acordo, don Ricardo, pois o home se poñía roxo, con aquela calva que tiña, claro, Filgueira era máis templado, porque había debate entre eles en que medida, estaba xa o tema da normalización, entón en que medida, porque se debatía hasta os temarios e todo isto que debían figurar nas oposiciones. Quere decirse que en este sentido non me quero ir as anécdotas, que políticamente, en aquel caso, digamos, Meilán tiña bastante forza en este sentido, e máis, el tamén me comentou a min, aparte de o que dixen esta mañá, de que ele se consideraba o autor, eu sempre cuestionei que fora o autor, pero bueno, visto lo visto, pois, en fin, de a denominación, sino que ele decía que na disposición transitoria, esta que ti falabas antes, dos, digamos, nacións que tal, que el encargaran da redacción concreta, que estuvera con Roca, e non sei se que Marcos Vizcaya, algún destos, a redacción concreta, Suárez se encargou a redacción concreta desa disposición, digamos, donde decía que as autonomías que hubieran plebiscitado o estatuto, etcétera, que, bueno, tiñan un tratamento distinto de nacionalidade histórica, etcétera, etcétera. Non sei tamén se iso foi certo, non foi certo, pero quere decirse que, polo que sea, por oportunismo político ou polas razóns que sea, el tuvo bastante protagonismo, estuvo bastante forza, e me parece que houve certo en relación co Consello de Cultura Galega e a esa, digamos, por parte, xa o dixen esta mañá, eu nunca lle escoitei, estuve moitísimas veces, xa dixen, con don Ramón Piñeiro, mencionaban moitas cousas, o tema de que debía esperar 5 anos polo tema do referéndum, que ele tamén se encabritaba moito, claro, estaba escoitando a Rosón dicía, mire, don Ramón, ou Ramón, se non triunfa isto hai que esperar 5 anos, digo, eso é políticamente inviable esperar 5 anos, se poñía moi colorado Ramón Piñeiro, é dicir, que ele entraba a tema, pero no tema, sin embargo, de cultura, en as competencias, isto nunca lle oín, digamos, falar, sí que ele falaba da academia e tal, pero non lle oín falar de unha institución esnovo, como podría ser, que a mí me parece que foi unha gran idea que hubiera salido, que hubiera metido e tal, porque a forza que tuvo foi un gran acerto. Pero en aquel momento non se veía claramente, nin políticamente, aparte destas tibios intentos de Meilán, etcétera, por parte de ninguén en que houbera unha institución desta naturaleza. Se falaba de todas as demais, da Real Academia, do Museo do Pobo Galego, por suposto, da Fundación Penzol, me acordo que, bueno, que, en fin, de distintas personas que logo foron algún deles presidente do Consello da Cultura Galega, pues, bueno, a Fundación Penzol, etc. Pero, bueno, o sea, quere decirse que en este sentido non se mencionaba como tal a necesidade que houbera unha institución, por eso a mí me sorprendeu moi favorablemente que unha institución que non se había pensado en ela, que non tal, tuvera tanta forza, está claro que correspondía a unha necesidade histórica e a unha necesidade política e a unha necesidade cultural que non se veía claro, pero o tempo foi dicindo de que foi un gran acerto. Eso é o que quería decir en relación con... Moi ben, estou todo de acordo en todo o que dices. No que dices ti, porque tanto no protagonismo de Meilán como tamén na súa posición un pouco oscura non, senón que non o explicitou daquela debidamente. Sí que creo que pode afirmar, bueno, iso máis ben eu oíño moitas veces a él personalmente, pero claro, a veces un pode contar unha cousa e dicirlo sempre e non ser verdad. Tampouco estou acusado de mentiroso, que a disposición esta transitoria, segunda, non a debatida nos tal, senón a que está na Constitución exactamente, a do plebiscito, que sí, que fora a idea del con Miguel Herrero, e con Roca, naturalmente. El tiña bastante sintonía, porque el non estaba na Comisión Constitucional, non estaba nos ponentes, pero estaba na Comisión Constitucional. E tiña moi boa relación naquela altura con Miguel Herrero. E Miguel Herrero sabía dereito público, bastante. E el tamén sabía bastante dereito público e administrativo, Meilán, quero decir. Incluso o feito de propoñer o Consello da Cultura ten moito que ver coa súa propia formación un pouco británica, ou vagamente británica, e historicista. Porque o Consello, en certo modo, representa a tradición histórica de Galicia. O sea, as institucións que xa están, que xa teñen incluso moitos anos, e que deben ser recoñecidas como tais. Nunha institución concreta que é o Consello. Non é unha creación ex novo, que agora decidimos que exista. Entón, iso ten moito dese pensamento historicista que unha parte dos xuristas públicos en España ten, pero non moita. Non é moi frecuente iso. A maior parte deles son con nós empeza todo.
E o que está atrás, que se arregle. Meilán non era deses. Miguel Herrero non era deses. Soletura, eu creo que tampouco. Soletura tiña máis ben formación de dereito constitucional ou de teoría do Estado que non de dereito administrativo ou de dereito político. Pero, en fin, eso creo que está claro e así o deixamos. Solo unha cousiña respecto de Mariñas. Mariñas non podía estar na Comisión dos Nove, nesa chamada Comisión dos Nove, porque ele non era diputado. Non era diputado en Madrid. Nin podía estar na Asamblea de Parlamentarios, por tanto. Foi diputado despois aquí en Galicia na primeira legislatura, e despois foi na segunda diputado con Coalición Galega, despois foi na cuarta ou na quinta diputado polo BNG. Se foi diputado moitas veces, pero foi sempre, creo, en Galicia, nunca en Madrid. El, de todas formas, era alumno de Meilán, formouse na Escola de Administración Pública de Alcalá, era de Dereito Administrativo, e se non estaba onde tiña que estar, era porque alguén lle dicía mellor que non vayas que xa vou eu. Non? Pero quería, podo comentar algunha cousa pouca, máis? porque senón non nos deixamos falar estos, bueno, é que non deixamos falar aos nosos convidados que xa pido excusas por me extender demasiado. Pero, bueno, tú non fixeche antes pregunta, pero pequeniña, breviña. Como un pouco da buceoloxía, falan de Consello que aparece no medio desa disputa entre como dúas faccións da UCD, non? Sí. Cal é a diferencia entre elas desde o punto de vista cando aparece a cultura galega no medio delas, digamos, no medio desa disputa, realmente cal é a posición que ten cada unha desas? Simplemente é unha cuestión de poder dentro do propio partido ou teñen unha visión lixeiramente diferente da autonomía galega ou da cultura galega entre esas dúas? Ou simplemente un combate por poder interno? Basicamente é un combate polo poder interno, a ver quen manda máis. Logo, podíamos decir que son vagamente máis autonomistas os que están con Pío Cabanillas, ainda que Cabanillas non sexa. Pero están con Pío Cabanillas porque, por exemplo, Pío Cabanillas foi o valedor daquela solución que depois non chegou a ser de Suárez Núñez, candidato a presidente da Xunta pola UCD e posible presidente da Xunta en vez do que foi despois Albor. Suárez Núñez estuvo a punto de ser, pero xa non se presentou porque quedou bloqueado pola propia UCD. Entón, pero por que quedou bloqueado? Non porque fose sinceramente autonomista ou non Suárez Núñez, é porque era de Cabanillas. Tiña o Pazo xuntos ali en Cambados e, por tanto, bueno, Albor estaba pensado que fose conselleiro, estaba nos papeles, os papeles vinos eu, o sea que non estou falando por falar. Estaba pensado que fose conselleiro no futuro goberno de Suárez Núñez. E constame, ademais, por xente que traballaba con Suárez Núñez, que ele xa estaba despedindo da universidade, xa decía, bueno, ahora isto ya queda así e tal, porque ya voy a ser isto e tal e cual. Isto no verán do 81, a principios do verán. Logo veu o golpe que derribaron a Suárez Núñez e foi Quiroga, porque era o mellor candidato para evitar que o Amazonas se desbordase ou cambiase de curso. E cambiou, ganando a UCD, perdón, ganando a AP. Pero esta é outra historia. Bueno, perdón, que eu creo que é xa hora de que... Unha pequena cousa, pero moi brevemente. Home, bueno, a ver. O tema do fondo cultural. Se a fonte... Ahora está. Se a fonte do fondo cultural é británica, non hai antecedentes noutras autonomías. Coñécese casos similares. Esa é unha cuestión. A segunda, sendo un tema tan importante, chama a atención que ninguén partido a asuma. Entón, eu faría un humilde proposto ao Consello de Cultura Galega que despois destas xornadas, etc., revivindo unha tradición que antes existía, que parece que desapareceu, de facer algunhas conclusións de algunhas das sesións e tal, que se levara a quen proceda no mundo da política algunha referencia á necesidade de considerar o tema do Fondo Cultural Galego. No aspecto xurídico, e no desenvolvemento, etc. E outra referencia moi breve á formación de Meilán. Eu que fui un alumno del, sempre entendín que a súa formación era tradicionalmente a do dereito público francés, a do dereito administrativo e público, Oriu, etc., que eran os seus pais, digamos, intelectuais. Entón, esa referencia británica me choca un pouco, nada máis. Vale, pois... Son dúas puntualizacións. Perdón, unha puntualización, non teño nada que decir, sobre a petición, está aquí a presidenta,
do Consello, xa tomou nota, creo que dela. Primeira vez que tomamos nota do Fondo Do Fondo Cultural Galego. Cultural. Pouco éxito. Sí, bueno, xa dixen que é bastante complicado. Solo se podría facer realmente naquel tempo. É dicir, que nun tempo de constitución das institucións, pois ao mellor era viable. Hoxe, hai que pisar tantos callos, hai que remover tantos intereses, que eu vexo, non é por botarlle un cabo á presidenta, pero vexo francamente inviable. Pero, bueno, ao mellor sai un terremoto e volvo outra vez a ver. En fin, bueno, vamos a logo o noso, se vos parece, non? Que interveñan Rosario Sarmiento e Marcos Lorenzo.